unha hora de Londres está Oxford, unha cidade universitaria das máis famosas do mundo. Aquí estudaron desde Oscar Wilde a Bill Clinton e foi escenario de películas e series de televisión. Unha urbe que pouco máis é que Santiago de Compostela e que hoxe van coñecer da man dos galegos que viven aquí. Benvidos a Oxford. A Universidade de Oxford ten distintos colleges que lles chaman aquí e os mellores son os que van a competir a Londres na regata que se fai todos os anos Oxford contra Cambridge. Pero cando entrei na celda e vin sangre e graffiti I thought, oh my god. Estaba na mitad da escaleira e me dixo: cando estades na escaleira, os galegos non sabedes se vades para arriba ou para baixo. Eu estaba, como? Pero ti como sabes iso? Oxford é un sitio moi literario, moi cerca daqui no cementerio de Wolverhampton, está enterrado o J.R. Tolkien. Teño así certo problema co avión, e normalmente cando vou en tren. Vou Londres, Santiago, fago esa viaxe en tren. Pois ahora mesmo estamos no Christchurch, de aquí saíron 13 primeiros ministros británicos, e agora é moi famoso porque grabou aquí a película de Harry Potter. Os universitarios de Oxford prepáranse todo o ano para competir a remo cos seus rivais de Cambridge. Dende as 6 da mañá xa están adestrando no río Isis e nós quedamos ali con Beatriz, unha rapaza de Sanxenxo que leva aquí 7 anos traballando de funcionaria. Hola, Bea. Hola, galegos. Benvidos a Oxford. Chámome Bea, son de Sanxenxo e xa levo aquí 7 anos. Traballo en Oxford Brookes, que é a outra universidade que é aquí en Oxford, e son funcionaria ali. Bueno, pues estamos aquí ao lado do río Támese, que cando pasa por Oxford chamase o río Isis. Bueno, xa sei que vos fixen madrugar un pouquiño, sí. Pero claro, vimos a ver a xente que está entrenando. A Universidade de Oxford ten distintos colleges que lles chaman aquí, e os mellores son os que van a competir a Londres na regata que se fai todos os anos Oxford contra Cambridge. E normalmente quen gaña? Pois, desgraciadamente, Cambridge leva ganando máis regatas que Oxford. E ti ves por aquí? Sí, que é unha zona que veño moito a andar, ou a dar un paseo en bici, e cos amigos, o sea que sí. Tes bici aquí? Sí, sí, é o que uso para ir a traballar todos os días. En que traballas? Pois traballo de funcionaria na Universidade de Oxford Brookes, que é outra universidade que é aquí en Oxford, no Departamento de Conferencias, e como Departamento Comercial da Universidade. Xa levo aí, pois, 6 anos. Que son estes barcos? Pois estes chamanse narrow boats. Non che sabería dicir moi ben como se di en galego, porque eu nunca vira ningún ata que viñen aquí. A xente vive nos narrow boats estos, e a min pareceme que son bastante caros, porque igual che poden costar ata igual 80.000 euros. Carai. Pero hai xente que lle gusta vivir neles, lle gusta ese estilo de vida. Como o sea está que... la paza de aquí. Pois sí. Hi, good morning. Hiya. Entón, que tal o idioma? O idioma bastante ben, porque aínda que levo 7 anos en Oxford, xa hai 10 anos que vivo no Reino Unido, porque vivín en Escocia, en Edimburgo. E a ti, que te gustaba máis? Bueno, a verdade é que Escocia. Supoño que a cultura celta son un pouco máis abertos que os ingleses, non sei, Edimburgo gustoume moitísimo. E como acabaches aquí? Bueno, pois, por amor, viñen aquí e aquí sigo. Estamos aquí no centro de Oxford, na High Street, que lle chaman que é a rúa principal de aquí de Oxford. Vamos a levar aquí a esta igrexa que ten unha torre que ten unhas vistas espectaculares de Oxford e a ver se vos gusta. Oxford é coñecido como a cidade das agullas de ensoño. E se mirades ao vos alrededor entenderedes por qué. Moita xente cando chega a Oxford pregunta onde está a Universidade de Oxford? Pois non é un edificio concreto. Hai 38 colleges diferentes, ademais das facultades. Entón, parte do que mirades ao vos alrededor é a Universidade de Oxford.
Este college que vedes aquí chamase All Souls ou Todas as Almas. Podedes ver tamén o Queen's College, o Colexo da Madalena tamén. Oxford utilizouse como escenario de moitas películas, como por exemplo A Búxula Dourada ou Os Crimes de Oxford, e por suposto Harry Potter, que seguro que moitos de vos coñecedes. Se mirades ali ao fondo está Christ Church, que é un dos sitios onde gravaron escenas de Harry Potter. Bea, e os funcionarios que horario tedes? Normalmente de 9 a 5. Eu traballo de 9 a 5 con media hora para comer. Ese horario máis ou menos normal. Pois no tempo libre temos un grupo de pandereteiras aquí en Oxford. É algo que lle sorprende a todos os meus amigos cando lle digo que estou aprendendo a tocar aquí a pandeira. Imos agora a coñecer a Laura, que é outra galega do Grove, que tamén estaba no grupo de pandereteiras. Está nunha tenda aquí que penso que vos vai a gustar moito, porque ten obxectos así moi inusuais. Hola, Laura. Mira, presento a Mónica de Galegos do Mundo. Hola, Mónica. Colledesme aquí cas mans nas potas. Sempre que teño tempo e algo de cartas veño a esta tenda porque, bueno, vin que nos que parece que todo bello que o queremos tirar, e aquí que están facendo un exercicio de recuperación de algo que perderon, que é realmente todo antigo, e poñolo en valor e cobralo a prezo de ouro, por certo. A ver, por exemplo, que la peneira, non? Pois mirad, as peneiras, que aquí, bueno, tiñes para traballar ca fariña na casa e demais. Pois mira, a peneira grande, 25 libras, ou seja, uns 30 euros. Bueno, ti onde che falle ben? Pois mira, eu son de Vigo, pero 50% de Pontevedra e 50% Meca do Grove. Bueno, case veciñas, sodes. Sí, case. Temos aí unha lanzada por medio. Así que vos coñecestes como? Conta eu. Pois Laura era a lectora do Centro de Estudos Galegos. Entón, unha das actividades organizadas polo centro foi un curso de música tradicional galega, e así naceron as Queens pandereteiras. Así que era culpable de que eu me metera a darlle un pouco a pandeira. Poderíamos coñecer o Centro de Estudos Galegos? Pois supoño que sí. Agora temos un novo profe, vamos a pedir permiso e se nos abre a porta podemos ir. O que sí, imos cruzar un mercado para chegar antes, porque o centro está no Queen's College e chegase moito antes por un mercado que é espectacular. E ademais así vedes que esa cousa que se di que aquí se come mal é unha trola, porque as carnes que hai aquí e as tartas e tortas e de todo son bastante impresionantes. Vamos. Our mothers said we could be sister and brother. Your name is Deborah. Deborah. It never suited you. And they said that when we grew up, we'd get married and never. Pues aquí estamos no mercado. Este creo que é o meu sitio preferido de Oxford, onde paso máis tempo. Non debería decilo, pero paso máis tempo aquí que na biblioteca. Fascinoume moitísimo cando cheguei ver que hai tantísimas cousas ricas. Cando eu tiña idea de que en Inglaterra comíase fatal, para nada. Para de falar de comer e imos a college, que senón non saímos aquí. Pois veña, imos fora. Este é o Queen's College de Oxford, onde hai 20 anos o profesor John Rutherford creou o Centro de Estudos Galegos. Agora moitísima xente inglesa pode estudar galego e aprezalo. Pero ti onde vas? Vou coller un avión, vou pa casa esta fin de semana, ou seja que... Para Galicia? Xa vos deixo. Sí. A morriña e as castañas están esperando. Bueno, pois foi un placer, Laura. Veña, hasta logo. Veña, chao, Laura. Que bonito sitio, eh? Sí, estamos xa no Queen's College. Imos a entrar no Centro de Estudos Galegos, pero tendes oportunidade de ver o impresionantes que son os colleges por dentro e a arquitectura, que é realmente preciosa e impresionante. Pues aquí está Majo, que é unha das miñas mellores amigas aquí en Oxford. Hola, Majo. Hola, ¿qué tal? ¿De dónde es? Yo soy de... Bueno, soy de México, pero mis padres y mis abuelos son originalmente de Galicia. ¿De dónde? Mi padre es de Duarte y de la Barcia do Seixo,
y mi madre es de Seixido. Ahí, ahí, bien. En la provincia de Pontevedra. Claro, precisamente. O Centro de Estudos Galegos, una das actividades que fai é traducción de libros. Uh-huh. Pues como podes ver, de castelao, tamén traduciron un libro de Ferrín. Aquí tendes tamén unha antoloxía de historias curtas. Uh-huh. Penso que tedes aí un ben falado tamén. Sí, aquí ves. E falando de ben falado, ti como é que non falas galego? Bueno, eu falo un poquinho, pero, sí. Pero entendo. Quen fala moi ben é Sara, que de Londres. E ti como falas galego? Porque aprendi. Xa, pero és de Londres, igual non che fai falta para nada. Porque é unha lingua moi bonita, porque hai moitas cousas que ler, porque cando vas ali e falas, é que mostras que estás tamén interesada pola rexión. Entón, igual tes máis posibilidades de coñecer a xente. E ti, te está moito aquí? Pois, como xa levo aquí 10 anos, por suposto que boto de menos moitas cosas de ali, teño moitísima sorte porque os meus amigos que deixei hai 10 anos siguen sendo moi bons amigos, e teño unha familia que me quere moitísimo e que os quero moitísimo. Pero bueno, estou contenta aquí en Oxford. Pues que teñas moita sorte, que teñades todas moita sorte, nada, ata sempre. Veña, grazas, chao. Antón estudou hostalaría en Santiago. Está en Oxford perfeccionando o idioma mentres traballa de camareiro nos comedores da universidade. Quedamos con el no Christchurch, onde estudaron moitos famosos e onde se gravaron escenas de Harry Potter. Que tal, Antón? Hola, Mónica, benvidos a Oxford. Antón, son de Coruña, levo aquí un ano vivindo en Oxford, son camareiro. Pues ahora mismo estamos no Christchurch, que é un dos colleges máis importantes de Oxford. Aquí estudiaron personas tan importantes como Albert Einstein nos anos 30, de aquí saíron 13 primeros ministros británicos, e agora é moi famoso porque grabouse aquí a película de Harry Potter. E hai vacas aquí ao lado. Sí, como ves, hai un montón de vacas, teñen aquí un parque enorme. Para recorrerlo todo son 30 minutos de reloj. E ti que faz aquí en Oxford? Pois eu viñe principalmente a aprender a falar inglés. Para costearme ou vivir aquí, pois traballo de camareiro nos college, como un destes. Que estudaches? Eu estudiei Administración de Empresas Hosteleiras en Santiago. Bueno, ahora faltame practicar os idiomas para chegar algún día a ser director de hotel. Te gustaría chexelo aquí ou alá? Ah, preferiría mellor, un país con mellor tempo. Tal vez marchar ao Caribe algún día, pero todavía non, máis adiante. Pues que levas aí na mochila? Vamos ir ao South Park e enseñaros o que fago no meu tempo libre. Que é isto, entón? Pois pues isto é o meu slackline. É un deporte que descubrí aquí en Oxford. Consiste en que tens que manter o equilibrio e intentar chegar, se se pode, a outro árbol. Como lle colliches afección a iso? Pois é un reto, é o bonito del. Cando chegas a outro árbol, xa te podes ir para casa contento, eh? Chegaches algunha vez? Sí, algunha vez sí. All my life I had a dream of someone I'd like to meet. He would be mine, he'd be so fine. My beanie boy says sweet, sweet, sweet. How old is she with mine? He looks so neat, he looks so fine. Sha-la-la-la. Moi ben. É moi cara esa corda? Pois é de segunda man, a compramos por 25 pounds, que son uns 30 euros, máis ou menos. Tens tempo libre, entón? Sí, agora bastante máis que antes, porque traballo por unha ETT. E canto pagan aquí agora? Aquí na ETT son o mínimo, que é 6,08 libras agora, que máis ou menos 8 euros. Que vistas, da cidade? Impresionantes, este parque é increíble, para vir aquí todos os días. E ti onde vives? Eu cerca de aquí, a 5 minutos. Vamos a ir agora a deixar as cousas e despois vamos a ir a tomar unha cerveza. Pois esta é a miña casa, o número 13, de Bullendor Road. Aquí vivo co un amigo español que é de Canarias, que se chama Juanra, que logo veremos no PAF, e co caseiro, que é un señor de Pakistán que chegou aquí hace 30 anos. Pois este é o salón, pequeniño pero confortable.
E aquí temos a cociña, que para mí é a mellor parte da casa, porque é casi profesional, como a mí me gusta. Esta é unha parte bastante interesante da casa. Aquí en verán, cando facía bo tempo, facíamos as comidas, as cenas cos amigos. E aquí temos o xardín. É pequeniño, pero está chulo. O estar o caseiro igual a tedes que ter máis limpa, ou? Sí, a verdade é que nos dá bastante caña co tema da limpeza. De feito, mira que nos deixa. Son carteles pola casa, Clean as you go, que significa limpa antes de marchar. Por se tes que. Sí, por se acaso. E agora vamos á miña habitación, que está no segundo piso. Como non, moqueta. Moqueta, é o típico inglés daqui. Canto pagas por ela? Pois 400 libras ao mes, que son os 450 euros. Carai, que cara, Se vedes esta habitación, que tamén está para alquilar, pero está vacía. Isto alúgase? Isto alúgase tamén. Son 300 libras, home, son 350 euros. E agora vamos para Pau Paz. Pois acabamos de chegar ao Taft Tavern, que é unha das tabernas máis antiguas de Oxford, e do siglo XIII. Por aquí pasaron xente moi famosa como Elizabeth Taylor, Margaret Thatcher, Stephen Hawking e o escritor Oscar Wilde. Galegos no Mundo, welcome to the Turf Tavern. Hola, ¿qué tal? Pues esta es mi pequeña familia. Esta es Raquel de Cádiz, Ambra de Italia, Yasmín de Rosario de Argentina, este es Alberto, el arquitecto de Salamanca, Juanra, que es mi compañero de piso, el que nunca está en la casa, pero está en los pubs. Este es Ben, Inglaterra, pero habla portugués, así que puede entenderos. Este es mi vecino en Cambre, de Coruña, chamase Omar. Entonces, Ben, ¿por qué falas portugués? Yo nací en Brasil, mas, então eu aprendi, mas eu mudei para a Inglaterra quando eu tinha 8 anos. Então comunicaste com Anton em galego? É. Praticamente. É, nós podemos. Eu não pensei que eu ia entender, mas dá para entender bem. Omar, então já conhecias Anton? Sim, somos vizinhos dali de Cambre. É que faz em Oxford? Pois eu estou fazendo um projeto de investigação na Universidade de Oxford, porque bueno, tenho uma beca do governo de Espanha, estou aqui pois, basicamente num grupo de investigación que estudia proteínas e como uns compostos se unen a esas proteínas para xerar fármacos no futuro. Bueno, vexo que vos adaptades ben, non? Aquí salen moi cedo. Sí, aquí as desdavis están de volta. Donde nos vivimos, en Galicia, en España, as 10 da noite estamos saindo. Non estamos volvendo, estamos saindo. E ti, entón, tes pa moito aquí? Por lo menos pa 6 meses máis. Saúdos á familia. Saludos. Digna Martínez marchou hai 20 anos de Porto Novo. Coñece moi ben Oxford porque traballa de coordinadora de visitas na oficina de turismo. Con ela imos ver como se mesturan a historia e a natureza en pleno centro da cidade. Hola, Dina. Hola, bos días. Chámame Dina, son de Porto Novo, levo 20 anos vivindo en Oxford e agora mesmo estou a traballar na oficina de información de turismo. Dina, onde estamos? Pois estamos nunha antiga fábrica de cerveza que pechou no ano 1998. Ahora mesmo son os pisos, pero fai uns anos podías vir e degustar a cerveza que facía. E ti onde vives? Pois eu vivo aquí. Vivo na antiga fábrica. Quen me iba a dicir a mí que despois de tantos anos iba a acabar vivindo aquí? Máis que nada é que eu non bebo alcohol, non bebo cerveza. E vivo nunha fábrica de cerveza. Ves a chimenea que hai ali? Sí. Pois esa é a chimenea da antigua fábrica. No século XIX había moitas chimeneas, pero hoxendía solo quedan dúas. E esta unha delas. A outra está no outro lado da carretera. Canto hai que viñeche? Ah, 20 anos. 20 anos? Sí, xa hai 20 anos que estou aquí. Por que viñeche? Viñen a mellorar o inglés. Creo que xa non mellorei algo despois de 20 anos. Ahora vou vos levar a que coñezades un pouco o barrio no que vivo. Aquí chove moito? Non creo que chova máis que en Santiago, a verdade. A min a choiva non me molesta. O único que me molesta é o frío un pouco. Fai máis frío que en Galiza. E iso que é? Iso é unha torre que pertenecía ao antigo castelo
Pénsase que é un dos edificios máis antigos da cidade. A boa de Enrique Corazón de León, que naceu en Oxford, e o seu nome era Emperatriz Matilda, estuvo prisioneira nesa torre. E un día que estaba todo nevado, cubreuse con un manto blanco e escapou. Ahora, debía ser moi delgadiña, porque para caber por esa ventaniña... Ali abaixo, onde ves esa, que hai como unhas escaleriñas que baixan, aí hai unha cripta. Esa cripta era parte de dunha colexiata de cánones. E un dos cánones, Geoffrey of Monmouth, escribeu as historias dos reis de Inglaterra. Esas son as historias das lendas do rei Arturo e de Merlín. Oxe, temos a Harry Potter, pero daquela tiñan a Merlín. Esa montaña chamase o Mount. É unha montaña artificial. Construeuse cando se construeu o castelo. E tiña como un posto de vixía de arriba, e así controlaban a quen entraba pola parte este da cidade. Esa torre que vedes aí é parte dun dos colleges da universidade, que se chama Nuffield College. Se eu quero vir estudar aquí, que teño que facer? Sendo española, tens que ter unha media dun 9, bueno, no bachillerato, tens que ter unha nota moi alta tamén en inglés. O dos cartos é un pouco de menos, porque se pensan que ti eres moi inteligente, podes solicitar varias becas. Os prezos varían, se eres europeo ou se eres un estudiante internacional. Os estudiantes internacionales pagan como 9.000 libras. Dina, por que escolliches Oxford? Pois foi un pouco de casualidade, a verdad. Cando viñen a Inglaterra, viñen do Perth, estuve nunha cidade que está entre Oxford e Londres, ali coñecín a unha rapaza que se viña para Oxford e díxeme, vente que é un sitio maravilloso, saberás como te gusta, e así fixen. E onde nos levas agora? Agora teñevos preparada unha pequena sorpresa. Isto parece un hotel. Sí, é un hotel, pero un hotel un pouco especial, xa veredes. Este hotel foi unha prisión hasta 1996. Esta, de feito, é a porta orixinal dunha das celdas. O que fixeron é, cando convirtieron nun hotel, utilizaron tres celdas para cada habitación. Agora vou vos enseñar unha celda orixinal. Inda quedan as camas orixinais, seguro que se queredes quedar aquí unha noite, non creo que vos cobren nada. Pero isto recórdame, cando viñen aquí por primeira vez, despois de que pecharan a prisión, unha vez o ano podías vir visitar a prisión. Entrei temblando. Por que? Isto ahora vese limpiño, está pintadiño, pero cando entrei na celda e vin sangre e grafiti I thought, oh my god. Pero seguro que as habitacións hoxendía están moi ben, ¿no? Están moi ben. Se me seguides, enseño vos unha. Canto pode custar un? Os prezos empezan a 200 libras por noite. Aquí temos a cama, un sofasiño, un desk, escritorio. Un escritorio, o armario, e aquí temos o baño. Se mirades pola ventana, vedes que esta habitación ten vistas o patio da antigua cárcere. Hoxendía é un xardín. Hoxe quedei para comer cuns amigos. Vou vos presentar. Hola. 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 Quen sodes? Esta é Claudia, que é argentina. Hola. Hola, que tal? Esta é Cecilia, da Coruña. E aquí temos a miña irmá. Podes irmá? Sí. Porque ti levas 20 anos e ti? Eu levo 13. Carai, tamén. Si viñen aquí seguindo a miña irmán. Botábala de menos. Sí. Axudoume a buscar traballo e todo. Botábala de menos. Axudoutela, sí. Claro, así é moito máis fácil emigrar. Claro. Home. E quen é? Este é o meu mozo, Ricky. É de Cambridge, pero leva en Oxford toda a vida. Hola. Hola, que tal? Aí sabes falar algo. De que? De galego? Un pouco galego. Sí? Home. Conoces Galicia? Sí, sí. Fui a Galicia a las 3 veces. E me gusta moito.
Muy bien, pues o pulpo, ¿no? Pulpo a feira. E a comida de mandita tamén. ¿Quién es mandita? A mi nai. A nosa nai. Sí. A comida de mandita, la sogra. La más rico, muy rico en la torre de Galicia. Sí, señor. Bueno, pues nada, pues que se seades moi felices aquí en Oxford, que vos veis moi felices. Vale, gracias. Moitos gracias. Saludos a todos, Vicos. Chao. Natalia non tiña pensado quedar tanto tempo en Inglaterra, pero na súa vida cruzouse un inglés e 4 anos despois segue en Oxford traballando de enfermeira. Imos coñecer o motivo polo que de momento non volve para Coruña. Bos días, Natalia. Hola, Mónica. Benvidos a miña casa. Son Natalia, da Coruña. Levo 4 anos vivindo en Oxford. Son enfermeira e dramaterapeuta tamén. Bueno, pasade que estamos desayunando. Este é o meu mozo Rob. Hola, Rob. Hola. Que tal? Isto é o noso desayuno normal de todos os fines de semana, que cando temos máis tempo, é o que facemos basicamente comer como boa galega e aprender español. Conoce algunas de estas vacas? Ah, moi ben. E de galego non sabe nada, nada. De galego, sí que sabe. Ahora que me dís, sí, sí que sabe. De feito, outro día, díxome, estaba na mitad da escaleira e me dixo: cando estades na escaleira, os galegos non sabedes se vades para arriba ou para baixo. Eu estaba, como? Pero ti como sabes iso? Espera, eu que penso que tes moita retranca. E quedei flipada. E dicen, pero, e de onde sacaches iso? É porque saí un artículo no Economist, que é a revista, que unha das revistas que lé, e aparecía escrito todo o comportamento galego, e viña explicado exactamente o que era retranca, como eran os galegos, que non eran moi claros a veces, que si depende, que si para arriba para baixo. E como os coñecestes vos? Pois nos coñecemos nun bar. Que raro. Él é sufeiro, entonces coñece moito a costa de Galicia. É de aí que a cousa foi indo mellor. Eso foi o principio. En que traballa, no? Está traballando en o que sería aquí O2, pero que agora a comprou Telefónica. E que estás comendo? En xeral non ten nada do outro mundo. O único un pouco diferente é o que se chama aquí o porridge, que se vedes, bueno, mellor as aboas o recoñecen. Así esta papa que non ten ningún tipo, non parece moi apetitosa. Eu nunca o comín cando estive en Galicia, nunca xa máis, pero aquí se toma moitísimo. Cantos anos pode ter esta casa? Máis de 100 anos. Está desde alugueiro? Estamos, sí. Pagamos 1.350 o mes. Como 1.500 euros, sí. Bueno, pois nada, vamos a recoller e os levo agora a dar unha volta polo centro. Cando os meus pais viñeron a visitarme, unha das cousas que lles impresionou foi a cantidade de bicicletas que había na cidade. Na verdade que todo o mundo vai na bici. Eu tamén vou a bici todos os días a traballar. A canto che quedou ao centro? Pois está máis ou menos a 15 minutos andando, está cerquiña. Se vedes, por exemplo, aquí no puente, hai dous escudos, que era o que representaba a zona rural e a zona académica, porque estaban estes dous mundos bastante xuntos. Este río como que dividía un pouco a zona rural, a partir do río pa o centro sería a zona académica. Isto penso que será probablemente unha ceremonia de apertura dunha das universidades. Entón aquí fan moitos rituales. Bueno, sabes, van vestidos moi elegantes. Moi elegantes. Tan soñanari sen follamami, tan soñanari boi leona. Tan soñanari sen follamami, tan soñanari moi little man.
Esta é unha das calles máis céntricas e comerciais de Oxford. Se que hai moitas tendas e a xente tamén aproveita para actuar e sacar un pouco arte na calle. E por que viñetes a Oxford? Vine a Inglaterra para facer un máster. Esa era a idea original. Despois de facer o máster, a verdade é que coñecín a Rob e os planes cambiaron. Desafortunadamente para a miña familia, especialmente a miña nai, que sempre me din, dixéchesme que ibas a voltar a casa despois do máster. Así que pido disculpas públicas polo cambio de planes. A rapaza está traballando aquí. Eso sí, sí, estou traballando no hospital. O feito de traballar en Oxford é que coñeces a xente moi interesante. Por exemplo, algúns dos meus pacientes, pois un deles era veciña de Tolkien, cosas así, traballando e coñecendo os teus pacientes, daches conta de que teñen unha vida detrás moi interesante. Bueno, que é unha sorpresa, verdad? Rúa máis bonita, Natalia. Sí, é preciosa. Por aquí veño todos os días para ir a traballar na bici. Aquí, bueno, isto vai a dar a unha das edificios que é o Teatro Seldonian. É precioso e saen moitísimas películas. Esta ponte que é? Pois esta é unha das visitas obrigadas aquí en Oxford. É moi antigo, é do século XVII. Bueno, a historia que hai detrás, eran dúas familias que vivían en edificios, nun edificio unha familia aquí a outra, e cando as se casaron, as dúas familias, pois, construíron este ponte para unir as dúas casas. Este é un dos pubs máis típicos aquí de Oxford, que está a pé do río, moi bonito, espero que vos guste. Aquí quedei con Rope e un par de amigos, así que, bueno, vamos a coñecelos. Hola. Este aquí que é o meu foi o meu compañeiro de piso por un par de anos. Hello Monica. Hola Galicia. De onde eres? Where are you from? I'm from Manchester. Despois aquí está Eli, que é a miña mellor amiga aquí en Inglaterra. Hi Eli. Hola Monica. Estudiamos xuntas o máster e temos pensado tamén empezar a traballar en España, así que xa vos diremos. Bueno, a Rob xa o coñecedes. Pues ahora está un poquinho máis complicado porque claro, estou contenta aquí e bueno, a vida con Rob, pois claro, estamos máis estabilizados. Pero bueno, se bota moitísimo de menos a casa, a miña familia, as comidas de mamá, todas esas cousas, a miña avoa, as miñas amigas, pero bueno, non se pode ter todo e cando podo, pois vou para ali. Deixamos aquí en boas mans. Sí. Sexas moi feliz. Moitas grazas. Chao. Beatriz Trillo empezou a súa vida profesional nas Canarias, pero sempre tivo claro que lle gustaría vivir no Reino Unido, así que veu estudar inglés e xa leva aquí 11 anos investigando no campo da anatomía patolóxica. Que tal, Bea? Hola, benvidos a Oxford. Son Bea de Corcubión, levo 11 anos en Oxford e traballo para o Servicio Inglés de Saúde de técnico de patoloxía. Estamos en Oxford, en Portmeadow. Eu vivo en Botley, que é o este da cidade, levame pois 20 minutos chegar aquí. E normalmente o fin de semana pois vimos a facer deporte, a camiñar ou a cas bicis, ou no verano vimos a comer. E o traballo tamén o levas? O traballo tamén, sí. O traballo quédame de casa pois como a 4 ou 5 km. Bueno. Sí, debido ao tráfico en Oxford, pois normalmente a xente usa moita bicicleta. Tes moitas, entón? Tiña moitas. Aquí hai un negocio moi mafioso cas bicis. Xa é a terceira que me roubaron. Levan as bicis dunha cidade a outra, normalmente a cidades universitarias como Cambridge. Entonces as bicis que rouban en Oxford véndense en Cambridge, e as que rouban en Cambridge véndense en Oxford. Este o Támesis é unha zona de gando, ten 440 hectáreas, é moi grande, e aquí podes ver vacas, cabalos e moitas aves migratorias. Unha curiosidade do prado: o prado foi utilizado no siglo XVIII para a carreira de cabalos, tamén utilizouse na Primeira Guerra Mundial como aerodromo,
en los años 80 y 90 era un sitio bastante famoso para que la gente viniera a hacer festivales y raves. ¿Y tú viniste a algún de esos festivales? Sí, yo tengo vivido en los meus primeros años en Oxford, cuando era más joven. Bea, ¿por qué está aquí este cartel? Lewis Carroll, el escritor, inspiróse en no Prado para escribir Alicia en el País de las Maravillas. Oxford es un sitio muy literario, muy cerca de aquí, en el cementerio de Wolvercote, está enterrado o J.R. Tolkien. O del Señor dos Anéis. O del Señor dos Anéis, que también vivió, también muy cerca del hospital donde yo trabajo durante unos años. ¿Y ahora dónde íbamos? Ahora íbamos al centro de la ciudad, a Torre de Carfax. Estamos en la Carfax Tower, o la Torre de Carfax. Es el punto de encuentro para todo el mundo. Es una torre que tiene 23 metros, pertenece al ayuntamiento. Es la torre más alta de todo Oxford. ¿Y cómo llegas a Oxford? Bueno, llego aquí de casualidad. ¿No? Antes de vivir aquí, vivía en Canarias. Buscaba un cambio y de casualidad llegué aquí, porque tenía intención de ir a un sitio de costa, de mar. Una semana antes, pues, llamaronme diciéndome que no había plaza donde quería ir y acabé en Oxford. Mira, Mónica, en este hospital trabajé en 5 años. Ahora el hospital está pechado porque la Seguridad Social vende uno a Oxford University por lo déficit que tiene. Todo lo que ves aquí en el centro de Oxford pertenece a universidades. La institución más rica de toda Inglaterra. Es una de las más ricas de todo el mundo. ¿Y ahora dónde trabajas, entonces? Ahora trabajo en una ciudad hospitalaria. Muy cerquita donde yo trabajaba está el restaurante de Luis. Él lleva aquí 50 años. Hola, Luis. Hola, Beatriz. ¿Cómo estás? Bien. ¿Cómo estás? Encantado. ¿Qué? ¿Cómo estás? ¿Qué tal, Luis? Hola, ¿qué hay? ¿Qué tal, Mónica? ¿Qué tal, Mónica? ¿Cómo estás? ¿Todo bien? Todo bien. ¿Cómo os conocéis? Pues aquí estamos. Bueno, yo trabajé en Radcliffe Infirmary a través de una mujer que trabajaba allí en Recursos Humanos, conocí a Luis. Tú ya llevas 50 años, ¿eh? ¿De dónde llegaches? La Coruña. Llegué el 5 de diciembre de 1962. Mis padres estaban aquí. Mi socio, italiano, los otros trabajos son italianos. Está un galego aquí, italianos. ¿Podemos conocerlos? Sí, sí, la combinación es perfecta para un restaurante. Pues voy a presentar a mi socio. Hola. Giovanni. Piacere. Piacere, Giovanni. 35 años juntos. Yo de vez en cuando fai una empanada galega para nosotros con bacalao. Ahora os voy a enseñar algo diferente completamente. Mónica, te voy a enseñar una cosa, cómo cambiar la vida, la pasión que me veo de estudiar. Desde los 6 años, de 7 años a estudiar, empecé a estudiar inglés. Este es un diccionario de phrasal verbs. Los phrasal verbs son el pesadelo de todo estudiante de inglés. Es un trabajo de 10 años. Empecé a recogerlos así, poco a poco. Escribí 600 páginas, desde alfabéticamente, desde el primero, to abide by, hasta el último, to zoom out. También traducí O Quijote. No. ¿A inglés? Sí, a inglés. Aquí está. Escribí atrás de los menús que ya no tenía necesidad de estos menús bellos. Todo escrito mal. No medio receitas, bueno. Medio receitas, escribí todo lo que sé. Aquí hay 700 páginas aquí. Entonces ahí a Rosalía también. Ah, tengo Rosalía también. ¿Ves? Traducí también un poco de poesía de Rosalía. Miña casiña, meu lar. Miña casiña, meu lar. Cantas onciñas de oro me vais. ¿Votas de menos a terra? Sí, voto de menos a terra, pero al mismo tiempo estoy aquí muy contento. Muy tengo toda la familia aquí. No puedo decir nada de Inglaterra, me gusta mucho. Os presento aquí al profesor Brian Sykes, que es uno de mis clientes, famosa persona, uno de los primeros que hizo carbon testing. O test de carbono 14, para saber la antigüedad de las cosas. Este es el señor que empezó eso. No solamente me va a firmar su libro, sino que me ha mencionado en sus agradecimientos. Juan Luis Castro Suárez, Juan Luis Castro Suárez, lexicógrafo. Y restaurante. We talk over dinner. Exactamente. Or for many years now. Muy bien. Bueno, ahora nos vamos. Que queden aquí con mi pareja. Hola. Es un dos pocos de mi pandilla de amigos que
nacido y criado en Oxford. No parece, ¿eh? Bueno, aquí hay mucho académico. Xa vistedes todos os académicos, os profesores, pero tamén hai xente traballadora. Non somos traballadores, non pertenecemos a Oxford University nin a academia. Que faz? Que fai el? Yo trabajo en la universidad, en el departamento de química. Soy un técnico. Pero mira, o máis importante de todo, como vos coñecestes? De marcha en Oxford, pois no pub. Sí, facendo vida social. Sí, sí. Bicicleta, me gusta mucho. Sí. Sí, el di que sí. Vale, sí. Pues nada, fue un placer coñecervos e que vos aproveite. Vale, moitas gracias. Gracias a vos. Adiós. Gracias. A Compostela, Ana Fariña vai nos levar polo Oxford menos coñecido. A escasos minutos do centro está a fermosa vila de Iffley, onde veremos como son aquí as hortas urbanas, concibidas no seu día para paliar a fame nas cidades despois da Segunda Guerra Mundial. Os días, Ana. Hola, galegos. Son Ana, son de Santiago, levo 4 anos vivindo aquí en Oxford e son filóloga e luthier. Ana, que sitio tan fermoso é este? Sí, este é Iffley Village. É unha vila que está dentro de Oxford. Era unha vila independente, pero cando Oxford medrou foi asimilada. E, como podedes ver, ainda mantén bastante o seu carácter original. Esta é a igrexa de St. Mary of Iffley. Un dos mellores exemplos de románico en Inglaterra. Como podes ver, aquí é moi normal que pues camiñar entre o cementerio non é nada que asuste, é algo absolutamente normal. E hai unha chea de esquíos. E hai, sí, moitísimos. O que é o esquío americano, que é o esquío gris, que é diferente do esquío que hai alá, que é máis vermello. E esta é a fachada de St. Mary, que é unha mostra de arquitectura normanda, de 1100-1200, entón era todo o período francés, é precioso, a mí encantame. Imos entrar. Unha das cousas que a mí máis me chama a atención das igrexas aquí en Inglaterra é que é aínda un recinto para un pouco de vida social. É o que máis chama a atención en xeral é os curas, a xente que está, forma parte da igrexa. Aquí pues, hai tamén mulleres que poden facer a misa. Galego no mundo, welcome to Iffley in Oxford. Pues Iffley está ao lado do río, tamén aquí había un muiño antigamente, como vedes, omnipresente Támesis, que aquí en Oxford se lle chama Oasis. Londres queda por ali abaixo, Francia e o Atlántico, todo naquela dirección. E aquí imos ir agora a este sitio que a min fascíname, como un exemplo da enxeñería que os ingleses, metade de Europa, son capaces de facer. Unha esclusa para nivelar e facer o río navegable. E como funcionan? Basicamente, o río, pues aquí habería un desnivel grande, fixeron dúas portas, dúas comportas, unha aquí e a outra lá. Entón, cando o barco ven por aquí, para aquí, ábrese esta comporta, o barco pasa e queda aparcado ali un rato, péchase a comporta e non, durante o tempo que está isto aberto, a auga nivelase. E despois, o pechar, ábrese aquela e a auga nivelase outra vez e o barco pode continuar. Hello, sorry. Hello. Are you the owner of that boat? Yes, that's my boat, yes. Are you planning to go through? No, I'm waiting to go through the lock, but I can't at the moment because the river is flooding. Está diciendo que quere pasar cada río arriba, pero que non pode porque, como choveu tanto, hai inundacións e, bueno, que é moi perigoso navegar agora mesmo. Yeah.
So I've been waiting, believe it or not, I've been waiting for about 2 weeks now to go up the river. Llevo dos semanas esperando a ver si las condiciones mejoran para poder ir río arriba. So I'm living in hope. Good luck. Okay. Good luck. Thank you very much. Bye. Ana, ¿y tú cómo llegas aquí? Pues eu vim porque a miña parella vivía aquí, pero tamén vim para estudiar. Eu estudiei en Londres 3 anos lutería. E para que non saiba o que iso? Lutería é construcción de instrumentos musicais. No meu caso, especialicei-me en corda frotada antiga. E vives diso? En parte. E despois, o traballo principal, eu traballo nunha editorial, John Wiley. A publicación máis coñecida, así que todo o mundo coñece, son os libros amarelos, este, como, por exemplo, Matemáticas para tontos e cousas así. Eso é John Wiley. Eu traballo con contido digital, con xornais digitais. Aquí en Ifly aínda se conservan algunhas casas tradicionais, casas que son típicas da zona de Oxford, que, como podedes ver, teñen o tellado de palla e a pedra típica da zona. Son moi bonitas, parecen casas feitas de champiñóns. Aquí hai uns cabalos, imos preguntar a ver se podemos coller algo de abono. Hello. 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 Is it possible to buy some manure? I usually sell the manure in big sacks. Okay. For £1.50. Unha libra 50, unha bolsa grande de abono. Abono. Yeah. Pero para que queres ti abono? Para a horta. Despois levo-vos. There are no chemicals. Pois que abono a natural, que os cabalos non comen nada máis que herba e edras. Moi ben. Okay. Thank you very much. Okay. Thank you. Right. Bye. Pues se queredes como xa unha, podemos ir xantar a este pub, que é o mellor para min dos pubs para xantar en Oxford. Onde están as fish and chips? Bueno, non todo fish and chips en Inglaterra. Tamén hai un pie, un pastel de carne e cervexa, todo guisado. E despois, pois, coello. Este sitio é un dos poucos no que se podes comer coello. Porque o coello é unha mascota. E non te vas a comer a tambor. E ti vives por aquí, non? Sí, eu vivo a 10 minutos andando. Nunha casa, mercamos unha casa porque mercar unha hipoteca é máis ou menos o prezo dun aluguer. Podeche preguntar canto che custou? 243.000 libras, que son ao redor dunhas 300.000 euros. Entón, ides quedar aquí por moito tempo, ou que? Bueno, de momento hai moito que aprender. Penso que ainda imos estar por aquí un pouco máis. Isto para ver. Bueno, Ana, agora sí que estamos no rural, ou non? Bueno, máis ou menos. Estas son os alodmes, o que aquí se chaman os alodmes, que son hortas urbanas, que se fixeron, pois, despois da guerra, unos períodos máis difíciles para o país, para que a xente puidese comer, puidese cultivar as súas cousas. Bueno, esta era a nosa horta. Que pasou? Está así como un pouco anegada. Pero canto hai que non ves? Pois, máis ou menos ao mesmo tempo que o señor levaba esperando co bote para pasar o río. Vese que choveu, que choveu. Que tiñas plantado? Pois teñamos ali os porros todos postos. Agora son porros soterrados, submarinistas. E tiñamos tamén grelos que plantamos. Quedaxe aquí un resto. Sí, estas son frambuesas, que están moi ricas. Están, a verdade... Estas sobreviviron. Sí. Por eso quería o abono que lle preguntaba a señora por los dos cabalos para botar, para usar aquí na horta, porque nós non usamos ningún tipo de producto
en xeral a xente aquí non utiliza ningún tipo de producto nocivo. Que hai moitos máis veciños. Sí, isto é un área que se chama, que chamamos allotments, está dividido despois en diferentes hortas de diferentes tamaños. O tamaño a medida que se utiliza son unha pole, que é basicamente unha vara, como ferrado alá, unha medida moi rara, que era a vara que medía desde a parte de atrás do arado ao nariz do boi cando se araban as terras. A zona comunal parece que unha piscina. Que é unha piscina, sí, non sei que imos medrar aquí. Porque Oxford é moi chan, claro. Oxford é, sí, é plano. O propio nome da cidade, un ford, é unha zona dun plana por onde se podía cruzar o río. Entón, bueno, xa vedes, non hai nada. E a auga non escorrega para ningún lado. E vas moito alá a Santiago? Este ano ainda non fun, hai como 13 meses que non vou. A verdade é que teño así certo problema co avión. E normalmente cando vou en tren. Que dís? Vou Londres, Santiago, fago esa viaxe en tren. Son 2 días de tren, pero unha viaxe que realmente merece a pena. Bueno, pois creo que tens aquí bastante traballo, así que imoste ver. Sí, bueno, un pouco que foi un placer coñecerte. Igualmente. Moitas gracias. Chao. Chao. Galegos no mundo, welcome to Oxford. Dá un salto de mira ao árbol. Bienvenidos en Oxford, gallegos del mundo. Hello everybody. Galegos no mundo, welcome to Oxford. Mira, este home ten unha historia que non acabamos. Acábanos coa cinta se houvese.